Bueno, bos días. Empezamos rematada a reunión ordinaria do Consello da Xunta de Galicia. Como sempre, paso a dar conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro asunto son varios relacionados con temas de vivenda. O primeiro ten que ver coa liña da Xunta de Galicia, levamos tempo xa con ela, de facilitar o acceso aos cidadáns, ás persoas, a unha vivenda, polo tanto, para eso son necesario primeiro construílas e despois facilitarlle que as poidan adquirir. O que fixemos hoxe foi esta segunda cuestión, polo tanto, aprobamos lanzar axudas para conseguir avais destinados á adquisición da primeira vivenda por un importe, estas axudas para estos avais, de 5 millóns de euros. Están dirixidas tanto aos menores de 35 anos, nun apartado específico, como en xeral a todas as persoas, a todos os galegos, cando o que queiran adquirir unha vivenda protexida. No caso dos menores de 36 anos sería para mercar vivenda libre, é dicir, menores de 36 para vivenda libre avais e para calquera persoa, con independencia da súa idade, que queira adquirir unha vivenda protexida, tamén terá avais. Isto é unha novedade respecto á liña de axudas que viñamos mantendo ata agora. En ambos casos, o aval da Xunta pode chegar como máximo ata o 20% do prezo do inmoble, que normalmente suele ser a cantidade que non se cubre cunha operación hipotecaria. E deixará de estar vixente no momento en que a persoa beneficiaria deste aval pois aboe o banco que lle prestou a hipoteca a cantidade equivalente ao aval que lle concedeu a Xunta de Galicia. Que requisitos hai que ter? Pois no caso de vivenda protexida, os límites son os que marca a normativa sobre estos inmobles, a vivenda protexida, e no caso da vivenda libre, os prezos de adquisición da vivenda máximos para conseguir un aval, este aval da Xunta de Galicia sería 260.000 euros, non podería superar o precio da vivenda esta cantidade nas que se adquiran na Coruña, Santiago, Vigo, Pontevedra e Ourense, 210.000 si se adquiren en Lugo, en Ferrol ou nas áreas metropolitanas de todas as cidades e 180.000 como precio máximo de adquisición no resto de concellos. E para ter este aval dirixido á xente moza, menos de 36 anos, deberán ter ingresos entre 16.800 euros, ingreso mínimo, e un máximo de 46.200 euros por adquirente. Decía que había máis acordos, cambio de acordo, pero sigo na Consellería responsable de Vivenda, outro acordo en materia de vivenda, hoxe acordamos destinar 5,3 millóns de euros para axudas de accesibilidade, obras de accesibilidade en edificios ou vivendas particulares. Que buscamos? Pois apoiar os gastos que se xeneran cando hai que adaptar vivendas a persoas con mobilidade reducida ou que teñan algún tipo de discapacidade. As achegas oscilarán entre un mínimo de 6.000 e un máximo de 18.000 euros e terán máis cuantías si as obras, ademais de axudar a persoas de mobilidade reducida, vai dirixida a mellorar a accesibilidade de edificios donde vivan persoas con discapacidade ou maiores de 65 anos. E o que queremos é, pois, eso, eliminar barreras arquitectónicas, instalar ascensores, salvaescaleiras, rampas ou sistemas de guiado, tanto táctiles como luminosos. Todas as axudas, xa digo, dirixidas a facilitar accesibilidade ou facilitar a mobilidade das persoas que teñan reducida. Cambio de consellería e de acordo, Consellería do Mar, hoxe, dentro dos orzamentos que están consignados este ano para facer obras de mellora nos peiraos autonómicos, 17,2 millóns de euros, hoxe acordamos destinar 186.000 para as obras na nova cuberta da lonxa de Porto Cubelo, no concello de Carnota, para melloras de illamento no edificio e placas solares para facelo máis eficiente enerxéticamente. Xa o ano pasado fixéranse obras nesta lonxa de Porto Cubelo por valor de 370.000 euros e agora engadimos estos 186.000, o cal máis de medio millón de euros investidos na lonxa de Carnota. Cambio de acordo de Consellería, Consellería de Cultura, hoxe a proposta da Consellería de Cultura, hoxe acordamos renovar o convenio que a Xunta de Galicia ten suscrito co Instituto da Lingua Galega da Universidade de Santiago de Compostela. Para que? Pois para seguir avanzando na investigación e na promoción do noso idioma. Son 900.000 euros divididos en 4 anos, se enmarca dentro dos acordos do Pacto pola Lingua e o que busca este convenio, concretamente, son tres cuestións. Primeiro, continuar co estudo das variantes dialectais da nosa lingua, co obxectivo de manter actualizado o Atlas Lingüístico Galego. O segundo obxectivo sería investigar o uso do galego entre a mocidade para mellorar o xeito de transmitir o noso idioma e, por último, centrarse tamén especificamente no estudo da lingua galega durante a Idade Media. Xa digo, 900.000 euros co Instituto da Lingua Galega da Universidade de Santiago de Compostela. Cambio de acordo de Consellería Política Social, hoxe acordamos destinar 310.000 euros para diferentes obras de mellora na residencia de maiores Castro de Ribeiras de Lea, en Castro de Rei. Ten 172 prazas públicas. Bueno, estas 310.000 euros vanse a dedicar sobre todo a obras de conservación, o prazo de execución é de 4 meses, por lo tanto, este ano esas obras estarían rematadas. A proposta da Consellería de Sanidade, outro acordo, e dentro dos avances e da aposta que a Xunta de Galicia vén facendo pola medicina xenómica, as análisis xenómicas, que permiten identificar patoloxías vencelladas á herdanza xenética e, polo tanto, poder avanzar e previr enfermidades como o cancro ou, polo menos, poder facer previsión sobre a súa transmisibilidade, enfermidades raras. Bueno, saben que levamos tempo apostando por todo o que ten que ver coa medicina personalizada, medicina xenómica. De feito, estamos nun proxecto pioneiro que vai permitir facerlle o mapa xenómico a 400.000 galegos, pois precisamente para facilitar conquerir este obxectivo. Xa o ano pasado, o ano 24, empezouse con este mapa xenómico e xa hai 40.000 galegos que teñen analizados os seus datos xenéticos, os seus datos xenéticos, perdón, teñen o seu mapa xenómico. É preciso continuar e para eso hoxe acordamos destiñar casi 3 millóns de euros, 2.900.000, para a adquisición dunha plataforma tecnolóxica de última xeración que permita analizar e xestionar todos estes datos xenómicos, xa non só os 40.000 que se fixeron o ano pasado, senón os 360.000 que quedan por facer. Que vai permitir esta plataforma tecnolóxica que costa casi, como digo, 3 millóns de euros? Pois centralizar nun único punto toda a xestión sobre as mostras xenómicas. Isto facilita moito o seu manexo e toda a extracción de datos, reducir os tempos á hora de obter os resultados das análisis e ofrecer datos máis concretos para que os médicos, a sanidade poida ofrecerlle ao paciente o tratamento máis axeitado. Cambio de acordo a proposta da Consellería de Medio Ambiente. Seguimos avanzando no programa pioneiro no que está inmerso a Xunta de Galicia para concienciar a novos, bueno, a xente máis nova sobre os problemas derivados do cambio climático e do quecemento do planeta, o chamado programa Mocidade polo Clima. Queremos chegar a 150.000 galegos entre 3 e 35 anos que acuden a algún tipo de actividade organizada pola Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude. Estou falando sobre todo dos diferentes campamentos e actividades de todo tipo que facemos ao longo do ano. Polo tanto, xa este mesmo verán empezará unha serie de accións para mobilizar a xuventude frente ao cambio climático, xornadas, actividades sobre a importancia de conservar o medio ambiente, de loitar contra o cambio climático. Haberá técnicos que vayan impartindo por todos os campamentos que fai a Xunta de Galicia charlas sobre o clima, actividades, espacios itinerantes que percorrerán os diferentes campamentos e convocaremos además a primeira, bueno, por primeira vez o premio Mocidade polo Clima para recoñecer os menores de 35 anos que levan a cabo proxectos vencellados a protexer a naturaleza e loitar contra o cambio climático. Outro acordo relacionado tamén coa protección do noso medio ambiente, saben que Galicia foi unha das comunidades pioneiras e mantemos dende hai moito tempo o chamado Fondo de Cooperación Local. Son transferencias da Xunta de Galicia con cargo aos tributos autonómicos directamente aos concellos. Este ano, ademais, incrementouse 10 millóns de euros máis ata chegar aos 168 millóns de euros. Unha partida por primeira vez para os concellos pequenos, e o que fixemos, o acordo de hoxe, é dentro destos 168 millóns de euros, acordar que 12, dentro dun fondo específico que forma parte destos 168 millóns de euros, un fondo de 12 millóns, o chamado fondo ambiental, que se transfira xa directamente aos concellos para que podan avanzar, sobre todo no tratamento e reciclaxe de residuos, pero en xeral en actividades relacionadas coa protección do medio ambiente. Son 12 millóns de euros que se aboarán xa aos concellos despois deste acordo, e por dar esa distribución, a Coruña, a provincia, concellos da provincia da Coruña recibirá 5 millóns, Pontevedra 4,2, Lugo 1,5 e Ourense 1,3 millóns de euros. Cambio de consellería e de acordo a proposta da Consellería de Educación, pero moi directamente vencellado tamén ás competencias da Consellería de Migración. Hoxe aprobamos unha nova convocatoria das bolsas para apoiar que galegos que están no exterior poidan volver a Galicia para estudiar formación profesional e empezar a traballar na nosa terra. Bueno, saben que acabo de retornar dun viaxe a Argentina e Uruguai, donde puiden comprobar o enorme interese de moita xente, xente moza, por formarse e poder trasladarse a Galicia e empezar aquí unha nova vida, en postos, ademais, de traballo que ahora mismo están vacantes aquí e para os que existe unha alta demanda, e este acordo vai nese sentido. Xa decía que aprobamos incrementar un 40% o número de bolsas para destinados a estas persoas, reforzamos o orzamento para elo nun 25%, 1,2 millóns de euros, e haberá dous tipos de convocatorias. 75 prazas para que poidan vir outras tantas persoas a facer unha formación de 3 meses. Esta formación lle daría un certificado profesional que lles habilitaría para traballar na hostelería e na construcción. Sería un mes de clases no centro educativo que se determina aquí en Galicia e logo dous prácticas en empresas, e xa poderían, con este certificado profesional, empezar a traballar nestes sectores. Sería unha axuda de 4.000 euros e despois outras 75 prazas para estudiar un ciclo de grado medio ou superior de FP dual intensiva. É dicir, que serían 2 anos, o primeiro ano incluso podería cursarse a distancia, onde o país de orixen, e o segundo ano xa sería presencial e con prácticas en empresas, e habilitaría a 75 persoas para que tiveran ese título de FP dual e poder traballar aquí en Galicia unha vez que se trasladen. Cambio de consellería, proposta da Consellería de Medio Rural, hoxe, dentro do apoio que a Xunta de Galicia leva tempo facendo para fomentar unha estrutura de regadíos ordenada na comarca da Limia. De feito, xa investimos nos últimos tempos 4 millóns de euros para construir pozos, máis de 40, e 2,5 millóns de euros para instalar grupos de bombeo e electrificación. É dicir, 6,5 millóns de euros investidos en mellorar os regadíos da comarca da Limia. Pois o que facemos hoxe é aprobar, asinar un novo convenio coa Comunidade de Regantes Nova Limia e destinar 8 millóns de euros dende a Xunta de Galicia para seguir mellorando e modernizando os regadíos nesta comarca, para conseguir un emprego eficiente da auga, para mellorar a rendabilidade das explotacións agrarias, en definitiva, para todo aquilo que supón unha potenciación dos sistemas de cultivo en regadío que están na Limia, pataca principalmente, pero non solo. A previsión son 8 millóns de euros, xa digo, e que as obras estean rematadas a mediados do ano que vén. Cambio de consellería, dous acordos á proposta da Consellería de Emprego. O primeiro ten que ver cun proxecto internacional con fondos POCTEC, fondos de cooperación transfronteriza, no que estamos con varias institucións no norte de Portugal para promover a economía social tanto en Galicia como no norte de Portugal. Son 2 millóns de euros, busca fomentar empresas de economía social a ambos lados da raya. Aquí levamos tempo, saben, 45 millóns de euros en vai destinar a Xunta de Galicia a fomentar a economía social no noso territorio durante este ano, e agora querémolo facer tamén de xeito transfronterizo. Por lo tanto, estes 2 millóns de euros darán para crear un observatorio de economía social e, ao mesmo tempo, unha aceleradora para aqueles proxectos incipientes de economía social que poidan traballar a ambos lados da fronteira, poidan ver como se facilita o seu crecemento con esta aceleradora. 2 millóns de euros neste proxecto. Aparte, haberá encontros para compartir experiencias de economía social e tamén un atlas e un directorio das entidades de economía social que existen a ambos lados da raya. Outro acordo en materia de emprego ten que ver coa aposta tamén que a Xunta de Galicia dende o ano 2022 vén facendo. Terán visto como en varios concellos se levaron acordos referentes á microformación a través do sistema de microcredenciais. Isto é algo polo que a Unión Europea aposta, recomendou aos Estados membros poñer o foco sobre as microcredenciais, que é unha maneira de formación moito máis áxil, fundamental nun mercado de traballo dinámico. Non forman parte de ningún plan de estudos as microcredenciais, non teñen por que impartirse en centros homologados, pero sí que son formacións de curta duración que permiten aos traballadores adquirir rapidamente e dun xeito sinxelo coñecementos, habilidades concretas, pois para unha nova liña de produción que vayan a lanzar na empresa, para unha nova actividade. Xa digo que a Unión Europea en ano 2022 recomenda e fomenta que se opte por este tipo de formación. É certo que o Goberno central, ao contrario que outros gobernos outros países da UE, non ten feito practicamente nada a día de hoxe para unha implantación xeral das microcredenciais no noso país, para ir cambiando o sistema tradicional de cursos de formación por este novo sistema, pero en Galicia, como decía, sí que o estamos facendo porque é o que demandan as empresas e xa teñen amosado a súa eficacia para esta formación breve, flexible e que poda atender rapidamente as demandas de formación no mercado laboral. Por lo tanto, o que os acordamos foi regular xa mediante un decreto, empezamos hoxe a súa tramitación, as microcredenciais que se impartan no territorio de Galicia. Era, ademais, un dos compromisos electorais que adquiríramos, ter esta regulación para poder, canto antes, xeneralizar este tipo de formación. Por lo tanto, este decreto que hoxe comeza a súa tramitación, o que busca é fixar os criterios e características, duracións, temáticas, baixo os cales se poden impartir a formación baixo o sistema de microcredenciais, fixar tamén as obrigas dos empregadores que opten por este tipo de formación e tamén dos alumnos, marcar os requisitos para certificar este tipo de cursos, velar tamén pola súa calidade e garantir a súa accesibilidade e tamén ter un catálogo destas accións formativas en Galicia que xa digo que cada vez son máis xerais e, lóxicamente, tamén impulsalas con fondos públicos. Ao final, trátase de ir cambiando o sistema de formación, probablemente non axeitado xa ao novo mercado e ás novas demandas, e facelo moito máis flexible que o que agora se demanda. E último acordo, que explicará máis polo miúdo a conselleira de Economía, ten que ver cun sector fundamental en Galicia. Estou a falar do sector da automoción, un dos motores da economía galega, máis de 200 empresas, máis de 25.000 persoas que dependen directamente deste sector. De feito, foi un dos 10 sectores que a Xunta declarou estratéxicos e que ademais está a vivir a súa propia revolución industrial coa chegada do vehículo eléctrico. Por tanto, eso vai requerir moita transformación, moitos esforzos. A Xunta de Galicia xa ten en marcha, tanto o ano pasado como este, axudas por valor de casi 60 millóns de euros, axudas directas para apoiar a transformación da cadea de valor e o que fixemos hoxe, e agora explicará a conselleira, é darlle o visto e prace ao plan director do sector da automoción de Galicia, que vai estar dotado ata o ano 2027 de 230 millóns de euros. Ao mesmo tempo, explicará tamén ela, autorizamos crear un rexistro de puntos de recarga de acceso público para vehículos eléctricos, que é unha das condicións para que todo o que ten que ver co vehículo eléctrico se poida desenvolver en condicións axeitadas. Pero dou a palabra agora á conselleira para que o explique máis polo miúdo. Ben, pois bo día a todos. Como acaba de explicar o presidente, pois vimos de tratar hoxe dous asuntos, dous acordos concretos en materia de automoción, a aprobación dese plan director da automoción e a creación do rexistro galego de puntos de recarga para vehículos eléctricos. Creo que van a poñer, no, un power. O primeiro, situación actual do sector, que un pouco o que explicaba o presidente. O sector vén de batir cifras récords, tanto en facturación como en exportacións, 13.000 millóns de euros de facturación e 9.400 millóns en exportacións. Está representando agora mesmo o 15% do emprego industrial na nosa comunidade, uns 25.000 postos de traballo en números redondos, co cal está xa no nivel prepandemia. É un sector en continua evolución, temos xa máis de 200 empresas e ademais un sector moi innovador con actualmente arredor de 80 startups. Bueno, o sector está, como tamén dicía o presidente, nun momento, e o saben moi ben, de transformación absoluta, un punto de inflexión e o reto da electrificación e da descarbonización que ten por diante, fundamentalmente no que se refire á industria europea. A Comisión Europea vén de presentar un plan, como saben, un plan de choque, que é un plan que xa viñamos reclamando, dende logo Galicia como rexión da automoción nas últimas reunións que tivemos no seo da Comisión Europea. Eu fun en concreto a finais do ano pasado, 29 de novembro, a reunión en Monza que existiu, en Bruxelas o reclamamos no Comité das Rexións e agora na semana primeira de marzo que tamén acudimos a Bruxelas. O que se reclama basicamente estas medidas para que realmente poidan ter impacto en Galicia, en toda a industria da automoción en Europa, e que sexan medidas que se apliquen de xeito absolutamente de emerxencia, que flexibilicen as normativas e os obxectivos que temos agora mesmo para o sector, con prazos que sexan máis razoables, que sexan máis amplos, que se modifique toda a normativa de axudas que temos actualmente, que limita moitísimo as axudas que podemos dar ás comunidades, ás grandes empresas, e tamén que se adiquen fondos comunitarios directos a, fundamentalmente, a industria de componentes, a industria auxiliar, a industria de fabricación, que saben que é a que está tendo máis dificultades de adaptación. Bueno, con todo isto, que é o que estamos con este contexto facendo na comunidade autónoma? Saben que estamos apoiando a totalidade da cadea de valor, dende esa industria de fabricación, esa industria de componentes, ata chegar á comercialización do vehículo e mesmo os puntos de recarga que hoxe, como dicíamos, creamos ese rexistro. Para todo o que supón a cadea de valor da fabricación de componentes e todo o que supón Stellantis e todas as empresas vinculadas ao mesmo, se aproba ese plan director. E a esto se une, como digo, no eido da comercialización, os plans de renovación de vehículos, que saben que a Xunta levamos 2 anos sacando un plan de renovación de vehículos propio, investido máis de 6 millóns de euros para que se renove a flota de vehículos galega con vehículos de baixa emisión. Plan director da automoción aprobado hoxe. Quedaba un único trámite, que era o informe do Consello Económico e Social, que foi remitido polo Consello á Xunta de Galicia o 10 de marzo. E hoxe estamos en condicións de poder aprobalo cunha inversión total ata o ano 2027 de 234 millóns de euros, dentro dos que están incluídas as axudas extraordinarias que saben que comprometeu o propio presidente para esta industria. Entón, ese é o marco económico global. Actualmente xa levamos executado unha parte de orzamento, en concreto, respecto das axudas extraordinarias, falaba o presidente de 60 millóns, en total, en concreto, son 36 millóns de axudas extraordinarias deses 60, e saben que imos chegar en todo o período a 75 millóns de axudas extraordinarias que están incluídos, por suposto, dentro do total dos 230 millóns. Que prioridades ten o plan? Bueno, pois as que dicía que vimos manifestando como retos e como necesidades á Unión Europea. Digo moi someramente, a internacionalización é clave para diversificar os riscos, para aumentar os mercados. Logo, todo o que ten que ver coa electrificación, o vehículo autónomo conectado, a descarbonización, que vai vinculado ás medidas de sustentabilidade, competitividade e innovación. Investimentos, é preciso investir, e de aí ese apoio desas axudas extraordinarias e concretas para este sector, para aumentar a capacidade produtiva e a innovación que ten toda esta industria e atraer tamén novos investimentos e persoas. Adoptamos, de feito, hoxe varios acordos en materia de formación no Consello. É moi importante, ante a escasez de recursos, traballar nos plans directores coas persoas. Por esa razón, sempre, en concreto, o plan director da automoción prioriza a capacitación profesional tamén como unha das prioridades. E mellora de infraestructuras e promoción do solo industrial para fomentar o crecemento e a instalación de a industria galega ou de nova industria. En total son 5 eixos con estas prioridades e 67 medidas distribuídas nestes 5 eixos. Bueno, ven aí industria, o primeiro é a industria galega produtiva, sustentable e exportadora, que vai un pouco en liña coas prioridades que acabo de sinalar. O segundo, competitividade sectorial e consolidación de proxectos. É moi importante ser capaces de competir coas economías emerxentes que teñen pois requisitos medioambientais inferiores aos europeos. O terceiro eixe, as persoas, que sinalaba. O cuarto, a mellora da infraestructura do solo industrial. E o quinto é a nova gobernanza. A nova gobernanza creo que é clave neste plan porque supón basicamente que o plan vai ter un análise continua dos resultados e vai intentar adaptarse cunha gobernanza participativa, é dicir, traballando arreo, igual que se creou co tecido productivo, para ir adaptando as medidas ás novas variantes que se vayan producindo, tanto respecto do noso propio sector como no contexto europeo e no contexto internacional. E, como dicíamos, un segundo acordo en materia de automoción, neste caso xa vinculado aos puntos de recarga. Adoptamos ou autorizamos a creación do rexistro galego de puntos de recarga de vehículos eléctricos. Agora mesmo, ven aí, temos un total de 999 puntos con esa distribución por provincias e, como ven, estamos no noveno posto en total dentro do país. Este rexistro nos vai permitir, estamos xa traballando nel, que en 3 meses vai existir un visor de puntos de recarga de acceso público a nivel da nosa comunidade autónoma que pretende facilitar á cidadanía coñecer onde están en cada punto da comunidade autónoma eses puntos de recarga. Non soamente vai recoller o visor os puntos que estarán ou que están nas estacións de servizo, senón tamén outros que están situados noutras localizacións, sexan ou non obrigados pola legislación vixente. Por exemplo, pois puntos de recarga que están en centros comerciais, que están en aparcamentos públicos. Isto é un pouco unha mostra de como, bueno, estamos traballando para ese visor que vai estar operativo eso nun prazo de 3 meses. En canto á tipoloxía de puntos de recarga, un 25% son puntos de acceso público actualmente, o resto son privados, o ven aí ven. O total é de 4.042 instalacións, públicas son esas 999, o restante son privadas. E por tipoloxía de puntos de recarga, podemos concluir que os puntos de recarga en aparcamentos de vivenda unifamiliar e colectivos son os que son maioritarios en Galicia. En total, eses 4.042 puntos, pois hai en vivendas unifamiliares 1.760 agora mesmo e 1.278 en estacionamentos colectivos de edificios de vivendas. Bueno, para apoiar a instalación de puntos de recarga e para chegar a este punto no que nos atopamos no global das comunidades autónomas e pretendemos seguir escalando posicións, saben que temos subvencións dentro do programa operativo FEDER, en concreto, dende o ano 19 ata o ano 24, concedemos un total de 14.038.000 para 3.359 expedientes, dos que un 15% foron para instalacións de uso público. Bueno, e conclúo xa estas medidas, pois son a mostra de que Galicia e o Goberno galego estamos intentando acompañar o sector, como digo, fundamental toda a cadea, dende a fabricación, a industria de fabricación, ata a comercialización do vehículo, e facilitar tamén aos cidadáns o feito de que teñan esa disponibilidade tanto para adquirir os vehículos como para coñecer onde poden recargar os vehículos eléctricos, cun único obxectivo que, por suposto, fortalecer a industria, apoiar as empresas, apoiar os postos de traballo que temos, que son moitos e teñen que seguir crecendo, e apoiar tamén os cidadáns para que teñan acceso á mobilidade sostible na comunidade autónoma. Bueno, máis nada, non sei se teñen preguntas. Un par de cuestións. Eu quería preguntarlle nos puntos de recarga cal é o obxectivo, a cifra, chegar deses 999 públicos, cal sería o obxectivo, e despois se no plan de automoción se inclúen axudas directas aos cidadáns, aos consumidores para a adquisición final de vehículos eléctricos. Vale. Perdón. E unha pregunta máis, a marxe disto, o Tribunal Superior acaba de rexeitar uns recursos da Xunta e das empresas respecto a dous parques eólicos e dálle a razón ao Alto Tribunal Galego. Non sei que opina deste pronunciamento do Supremo. Gracias. Bueno, sobre as axudas para cidadáns, empezo por aí. O plan director non está destinado a consumidores. É un plan director para a industria da automoción, pero sí que, por suposto, imos continuar coas axudas que saben que estamos dando, as que acabo de mencionar, que son complementarias ao plan Moves. Levamos estos 2 anos, saben que acabamos de agotar ademais o crédito do plan Renova o teu vehículo, e levamos tamén solicitando que se flexibilicen as medidas ou as axudas do Plan Moves, porque saben que hai moitísimo crédito dispoñible. Galicia leva unha boa execución na comparativa de España, pero, sen embargo, se as axudas estivesen configuradas como as configuramos na comunidade, que son axudas directas que se dan nos concesionarios e, ademais, para todo tipo de vehículos de baixa emisión, non solamente vehículos eléctricos, pois consideramos que sería moi útil para continuar renovando o parque móvil galego. De feito, temos mellorado bastante nestes 2 anos que incorporamos nos ese plan de renova o teu vehículo. Respecto dos puntos de recarga, non existe unha cifra que de momento, dende logo, o Estado, que tamén coordina todas as comunidades, e o Ministerio de Transición Ecolóxica teña determinado, pero o que sí temos claro é que é esencial continuar apoiando, de aí tamén esas axudas que están no programa operativo FEDER, non soamente a compra de vehículos ou, por suposto, a fabricación, senón a extensión dos puntos de recarga. O que queremos é ben ter ben tratados os datos, coñecer exactamente os datos e continuar. Estamos nunha posición, eu creo que relativamente boa, estamos na metade, digamos, dentro do territorio, temos que seguir avanzando. En canto aos recursos, pois coñecen de sobra a posición que temos o Goberno. Nós defendemos con absoluto respeto, por suposto, a calquera resolución xudicial, pero defendemos o traballo e as resolucións da Xunta de Galicia e continuaremos pois traballando nos tribunais, como estamos facendo no Tribunal Supremo ou como estamos facendo no Tribunal Europeo en relación á cuestión prexudicial planteada polo TSJ. Hola, bos días. Quería preguntar se contempla neste novo plan de automoción unha situación grave que vai afectar e que xa puxeron enriba da mesa os propios o sector da automoción, que son os aranceis, os posibles aranceis do señor Trump a Europa e como isto pode impactar na economía galega e na economía do sector da automoción. Outro día a Xunta sacaba un informe, decía 200 millóns de impacto, pero non sei, claro, dese si contemplan claro o sector da automoción e como pode eso impactar neste plan. Sí. Gracias. Sí, esa é unha das razóns pola que sinalaba como algo crucial a nova gobernanza que ten o plan e o feito de que va a estar en revisión continua. Dos datos que dábamos nese informe que vostede sinala, pois o que temos en conta é que o mercado fundamental de exportacións que ten Galicia está en Europa, non? É, digamos que, residual a exportación directa a Estados Unidos. Pero sí é certo, primeiro, que hai que ir vendo como e que decisións toma a Comunidade Europea e tamén que impacto indirecto pode ter a relación comercial que ten Galicia con países como poden ser Francia, Italia, Alemania, que sí son países que están moi influídos pola exportación a Estados Unidos. Saben que vimos de anunciar tamén unha oficina, perdón, un observatorio dentro da nosa oficina da antena do IGAPE en Miami, precisamente para dar información continuada ás nosas empresas e, como digo, este plan, por suposto que terá, no seu caso, que adoptar ao mellor algunha medida concreta, pero cando realmente vexamos o escenario global e concreto e como afecta a Galicia. Mais nada. Bueno, pois moitas gracias. Bos días, presidente. Dúas cuestións despois da día favorable Altri e da contestación social, o malestar que xa se expresou onte en algúns puntos de Galicia. Quería saber se a esa xente que protesta se só lle queda xa ese dereito ao pataleo ou se poden facer algo máis para que non se instale Altri definitivamente. E despois, dicía vostede que está en mans do goberno central unha subestación eléctrica, os fondos, non sei se se puxo xa en comunicación con algún ministerio para que vayan adiante estes dous requisitos que necesita Altri para instalarse en Galicia, tanto a subestación eléctrica como os fondos. Gracias. Un momentiño. Ben, a primeira pregunta, eu o que lle diría a todas as persoas, a todos os galegos, é que poden confiar, como veño dicindo nestes últimos meses, en que todos os proxectos industriais da Xunta de Galicia son analizados de xeito riguroso, como foi este, e como están sendo outros agora, que están en análise e outros que agardo que veñan despois. Por lo tanto, a DIA que se metiu con moitos informes, máis de 40 informes técnicos, participación de moitos técnicos, foi un análise riguroso. Por lo tanto, isto é o que podo dicir. A partir de aí, a opinión que poida suscitar, estou seguro que tamén hai moitísimas persoas que están de acordo en que os técnicos da Xunta de Galicia fan o seu traballo con rigor e cando emiten un informe favorable é porque o analizaron e viron que este informe podía ser favorable, polo tanto, podía dictaminarse nese sentido, volvo a decir, o que lle move a Xunta de Galicia, primeiro, obxectividade, e segundo, preservar os proxectos industriais se cumplen para que se instalen en Galicia e non se vayan a outras comunidades autónomas. É o que lle podo dicir a todo o mundo, os que estén a favor ou os que estén en contra. E respecto á segunda pregunta, mire, respecto ás conexións eléctricas, empezo pola segunda parte que me preguntaba, o goberno tuven ocasión de transmitirllo á vicepresidenta Rivera cando estaba no goberno de España as necesidades que había para moitos proxectos, non só para estes, e ademais isto é que está pasando en outros lugares de España, ao desenvolvemento industrial que estamos tendo en Galicia necesita unha adaptación moito máis rápida, moito máis acompasada o crecemento das industrias do que se está producindo. Por lo tanto, todo o que ten que ver coas conexións, cos accesos eléctricos, que depende do Goberno central, hai que facelo de outra maneira. Por lo tanto, coñecen de sobra as necesidades neste sentido, non só deste proxecto, sino de outros moitos proxectos. E respecto ao financiamento, é algo que lle corresponde á empresa. E, por lo tanto, supoño que se terán dirixido os organismos correspondentes e lle terán comunicado que obtiveron a día favorable en Galicia. Eu este tema, como saben, xa o tratei en sucesivas visitas, mesmo o presidente do goberno, que nese momento me comprometeu o apoio con cargo aos fondos Next Generation, o único que pido para este e para outros proxectos é o mesmo tratamento que se lle está dando a outros proxectos noutros lugares de España. Aquí se están exixindo unha serie de trámites, decían que o último era que tiña que haber garantías dun cumprimento medioambiental, está a día emitida, non se está pedindo ese tratamento para outros proxectos noutros lugares de España, onde se está comprometendo xa financiamento moito antes de que se elaboren as días. Bueno, en todo caso, aquí se pediu, a día está emitida, espero que se actúe en consecuencia. Boa tarde. Todavía sobre este tema, entre as voces que criticaron o proxecto de Altri está de David Chipperfield, que é un reconocido, un prestixioso arquitecto que leva ademais moitos anos implicado en Galicia, instalado en Galicia. Que pensa deste posicionamento público en contra do proxecto e non sei se lle parece que esta opinión é máis relevante que a outras. E tamén lle quero preguntar por outros dous temas. Un é a decisión que coñecemos a semana pasada sobre a posibilidade que abre a Xunta para que unha empresa privada poida explotar os datos estatísticos públicos. Queríalle pedir se pode dar máis información a este respecto, en que se vai concretar e se pode aclarar, explicar a que se debe esta decisión. E, por último, quérolle pedir unha valoración do pacto que coñecemos de entre Mazón e Vox en Valencia para sacar adiante os orzamentos. Gracias. Sí, respecto a primeiro, eu respeto todas as opinións, e escoitei sempre cando tamén teña un respeto dende o punto de vista persoal. Algunhas non se están producindo así, o lamento, tamén retratan as que as fan, pero. Quen opina a favor ou en contra deste proxecto de calquera, nun xeito, dende o convencemento, eu teño que respetalas, e, por lo tanto, esta opinión é unha opinión máis que se ten vertido, tamén hai opinións a favor, por lo tanto, pouco máis podo dicir, non sei se dispón de toda a información, dende logo, neste caso, David Chipperfield, que ademais traballa en proxectos coa Xunta de Galicia, ata onde eu sei, non solicitou información sobre este proxecto, por lo tanto, non sei exactamente baixo que parámetros opina. E respecto á segunda pregunta, bueno, de decir que anunciouse a semana pasada efectivamente este acordo, <laughs> non quere decir que vaya haber unha empresa privada que manexe os datos, é algo promovido dende a Xunta de Galicia para un mellor manexo e análise á hora de toma de decisións, pero promovido e auspiciado e, polo tanto, tutelado dende a Xunta de Galicia. Bueno, eu creo que o señor Mazón está intentando, e parece ser que conseguiu, o que creo que ten que facer calquer presidente, que é ter unhos orzamentos para poder ser eficaz, e que eu me teño escoitado moitas veces. Intentar, como se nos está intentando, dar a entender, normalizar que non ter orzamentos non pasa nada e que se pode actuar exactamente igual, bueno, estamos vendo que non é verdade. A de cousas que o goberno central, o señor Sánchez, non está podendo facer e intenta disimular e buscar moitos vericuetos. Por lo tanto, eu creo que bo ter uns orzamentos, e supoño que o señor Mazón buscou as maiorías onde creu que podía obtelas e, especialmente neste caso, de punto de vista de reconstrucción, estou seguro que ter orzamentos facilitará moitas accións e prestaralle inmediatez e certeza. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira relativa a Altri. Dicían o venres cando foi a aprobar, bueno, dar a coñecer a autorización da DIA que agora a pelota estaba no tellado do goberno, unha das cuestión era para os fondos, agora dicía que o dos fondos era un pouco a cuestión da empresa, non? Andar a pedilos ou solicitalos, e a pregunta é, se a empresa solicita fondos propios da Xunta de Galicia, vostedes concederíanlle sí ou non? E a segunda cuestión é, respecto, creo que se puxo en contacto con vostede xa desde o Ministerio, para a ronda de contacto sobre a condonación da débeda, non? Entón, bueno, é un tema que se falou moito estas semanas, a pregunta é, van a esa reunión, estarían dispostos a unha negociación da quita, da condonación, sí ou non? Grazas. Sí, respecto á primeira pregunta, é que a concesión teñen escoitado moitas veces que me teñen escoitado a mí e a diferentes membros do meu goberno precisamente decir que non tiña ningún sentido que os fondos Next Generation para proxectos industriais seguiran centralizados no Ministerio de Industria, que os está manexando e convocando cunha celeridade perfectamente mellorable. A día de hoxe hai moitísimos que siguen como o primeiro día. Por lo tanto, foi o Goberno central quen tomou a decisión de xestionalos así, e, por lo tanto, é a quen lle corresponde financiar os proxectos. Por eso digo que onde ten que dirixirse calquer proxecto industrial en Galicia que aspire esos fondos é o Goberno central, quen tenga que é o que ten a capacidade de decisión. Por lo tanto, se nós tiveramos eses fondos, tomaríamos as decisións. Como non os temos, non podemos facelo e, polo tanto, para ese proxecto e para ningún outro non hai ningún financiamento específico previsto dende a Xunta de Galicia. Haberá o financiamento xeral para todos os proxectos, pero se a súa pregunta concreta se temos previsto un financiamento específico para este proxecto dende a Xunta de Galicia, a resposta é non, porque non manexamos os fondos, os miles de millóns que a día de hoxe siguen pendentes sin que a ninguén lle aproveiten no Goberno central no Ministerio de Industria. E a outra pregunta era por... Ah, sí, bueno, ningunha novidade. Eu xa lles teño dito moitas veces que si a intención do goberno é decirnos que quere falar, como parece ser a toda agora, da condonación e non quere falar nada do financiamento autonómico, pois o que estamos facendo é pagar as chantaxes ás que está sometida o goberno central, que necesita a condonación da débeda porque llo están exixindo dende o independentismo catalán, e o que pretende é que xeralizar este tema e decir que con eso se cumpliu co financiamento autonómico. Por lo tanto, si a chamada é para falar deste tema e para decir que hai que pechar este tema e que do financiamento autonómico non imos falar, a nós, desde logo, non nos sirve. Sí, sobre a cuestión de Altri e as posibles axudas do Goberno central, o ministro de Industria e hoxe o delegado do Goberno insistía que é unha cuestión dos técnicos, digo porque a Xunta insiste en que os informes foron dos técnicos, numerosos técnicos. Entendo que si non hai axudas do Goberno central porque os técnicos o deciden, A Xunta non irá en contra, non criticará os técnicos do Goberno Central. Digo, é unha pregunta que fago, non sei se estarán de acordo se non se dan esas axudas por parte dos técnicos, se a Xunta criticaría esa decisión. E despois tamén sobre o pacto con Vox na Comunidade Valenciana, quería preguntar si está vostede de acordo digamos, coa política de Vox de sobre todo estar en contra do acordo verde, do pacto verde a nivel europeo, do que o Grupo Popular Europeo está a favor. É dicir, Vox non, pero parte do Grupo Popular Europeo está a favor dese pacto. E sobre todo da deriva de Vox en relación ao seu pacto con Donald Trump. Non sei se tamén vostede apoia esa postura. Gracias. Sí, mire, eu non sei que tipo de análise se fan dende o Goberno Central para decidir o destino dos fondos Next Generation. Eu o que volvo a insistir é que queremos o mesmo tratamento que se está dando a outros proxectos de outras comunidades autónomas, ás que, repito, non se lle exixiron os trámites dos técnicos que así, aquí sí que se exixiron. Eu vin a membros do goberno anunciar financiamento para proxectos que aínda estaban empezando. Por lo tanto, eu alí vexo unha decisión política clara, a salvo do que despois as comprobacións que se poidan facer do punto de vista técnico. Por lo tanto, pido o mesmo. Eso xa non se observou con Galicia. A Galicia se lle deu un tratamento diferente, polo tanto, o que pido agora é que na parte de valoración ou decisión política se nos trate exactamente igual, na parte de valoración técnica, que insisto, non sei a que hai, porque hai bastante oscurantismo agora de tomar estas decisións, aí, por suposto, non teño nada que decir. Espero que haxa máis respeto para eses técnicos dos que hubo para os técnicos de Galicia por parte de algúns dos que están opinando e opinaron durante estas últimas datas. Respecto á segunda pregunta, mire, é dicir, unha cousa é que o señor Mazón configura unha maioría para aprobar o orzamento, outra cousa son as opinións que poida ter ese partido co que o aproba noutras cuestións. Eu non estou de acordo en absoluto con algunhas manifestacións que estuvo facendo Vox últimamente respecto a decisións tomadas pola administración Trump, pois respecto a aranceles, agora parece ser afortunadamente rectifica, non me extraña, e outro tipo de temas. Por lo tanto, vostede mesmo decía que o Partido Popular Europeo ten a súa opinión e eu formo parte dese partido, e mesmo estou como vicepresidente no Comité das Rexións por lo tanto, que lle vou a contar? A miña opinión sobre Vox, vostedes a coñecen de sobre. Eu digo sempre, afortunadamente, en Galicia non existe Vox. Moi ben, moitas gracias.